En 2025 visitamos de novo a Xironda, en Cualedro, para presenciar na noite do Xoves santo a procesión dos farois. Os farois facíanse tradicionalmente con varas de salgueiro e silveira pegados con masa de fariña e auga. Revestíanse de papéis de cores e iluminábanse con candeas que por veces facían arder os farois. Na actualidade as candeas vense sustituídas por lámpadas eléctricas a batería e os papéis por teas de forro de vivas cores, mantendo as estructuras e os soportes os materiais tradicionais. Ademais dos sinxelos farois tradicionais, na Xironda existen auténticos artistas na construción de farois monumentais que deberán ser portados por 2 ou 4 persoas. Bueno, ahora tengo que ir por un destornillador para apretar este destornillo. Eso tiene nada. O mango que desde aquí. Es bonito, ¿no? Mira a blanca. É precioso. Outra das xoias de A Xironda é o seu magnífico peto de ánimas, un dos de máis mérito artístico de Galicia. A relixión católica conmemora na noite do Xoves santo a última cea de Xesús e a institución do sacramento da Eucaristía. Na celebración participan todos os veciños e veciñas do pobo, novos e vellos, portando farois confeccionados artesanalmente por eles. Na parroquia de San Salvador de Vilamaior da Xironda reuniránse os fieis para asistir á ceremonia relixiosa e a posterior procesión que percorrerá o pobo. Algúns veciños contannos dende cando se fai a procesión. Ahora 20 anos, como así. 20 anos. Non. Hai máis de 20. Hai máis de 20. Despois probaron dormir por aí. Que isto se faguía cando era un meniño. O sea, despois de uns anos, pero xa cando eu era un meniño se faguía todo isto. Porque que daquela eran de papel, e cando iba con vela ya ardía todo. Ahora é diferente, ahora van pilas, entonces se faguía, bueno, de sempre xa. Será corta que se figure así. Vámonos. No, pasa ahí por donde pueda, de santo, a mí no me molesta. Tú avisa que me lo cuenta. Unha vez que se inicia a procesión polas rúas do pobo, podemos observar que entre os farois elaborados pola veciñanza hai varios tipos. Os máis sinxelos son individuais, con formas piramidais, de cubo ou de cilindro.
Un segundo tipo serían as composición de varios destos farois singulares no mesmo soporte en número de 2 ou 3. A continuación, incrementando a complexidade, virían estructuras que agrupan varios farois en varios pisos de altura formando grandes conxuntos xeométricos de moita vistosidade. Un último grupo sería o constituído polos farois corpóreos con formas non xeométricas e que representan varios elementos da paixón e morte de Xesús. Así, poderemos ver o cálice coa sagrada forma, a pomba representando a Espírito Santo, unha grande cruz, símbolo do martirio e un gran panel en branco coa impresión do rostro a semellanza da Saba Santa. Entre cánticos relixiosos e con grande recollimento os fregueses levan a procesión arredor da capela da Xironda para voltar de novo á igrexa parroquial. Na mentras a maioría dos participantes na procesión dos farois se dispoñen a recollerse ás súas casas, outros aínda permanecerán un rato no interior do templo facendo un rato de oración e ofrecendo candeas coas que conformarán unha forma de cruz. Os farois serán gardados ata o ano que ven no que voltarán a saír para darlle luz ca noite do xoves santo na Xironda.